Pois chámome Merche, son secretaria da Asociación de Veciños das Conchas e son parte dos demandantes da denuncia que puxemos en contra da Confederación Hidrográfica do Miño Sil e da Xunta de Galicia por a contaminación do noso embalse. Nós vivíamos nun punto maravilloso, vivíamos pegadiños ao embalse, un embalse no que nadábamos, nos divertíamos, xogábamos, que chegou a ser o centro de reunión da comarca, de todos estes pueblos que hai alrededor. En cuestión de poucos anos convertiron no que foi un embalse o máis limpio, un dos máis limpios, xusto con un do País Vasco, que se chama Ullibarri-Gamboa, pois eran os dous embalses máis limpios de toda España e en cuestión de 10 anos, por os vertidos das macrogranxas de unha cooperativa que non vamos a nombrar, pois convertiron no vertedeiro de todas esas granxas. Só um bocadinho. Eu ia agora, na segunda parte, explicar duas coisas. Sem dizer o nome, mas dizer que é de servir, onde é que é, e em que medida que a nossa qualidade de vida, e também porque é um jornal português, falar em atos de português numa Ponta da Arca, que também são nós portugueses, vós, de uma maneira ou outra. Portanto, eu agora, isso são produtos que vêm, produtos químicos, ou vêm, de onde é que vêm e prejudicam aqui a zona das Conchas, em Ribeira, e também em Portugal. Como é que é? Pois estes son vertidos, hai unhas granxas que verten directamente os residuos, quer decir, a caca de porco e de pita, pero sobre todo de porco, que quedou demostrado nunha sentencia firme, que verten directamente ao río Limia, ao embalse, por consiguiente ao Lindoso e a Touvedo, que son embalses portugueses, que empezan a estar tan afectados como é o noso. Eses residuos traen, entre outras cousas, un montón de antibióticos. Isto fai que haxa bacterias resistentes, que uxo podes coller, beber esa agua que é o que está pasando en Touvedo, en Portugal. Tú podes beber esa agua e todos os días estás bebendo como un pouquiño de veneno. A situación en España, uxo o noso embalse, está en nivel 3, máxima contaminación. Lindoso está unha cousa moi parecida e imaginamos que pronto estará tamén en Touvedo. Aquí en España, a verdad, non tivemos axuda de nadie, de ningún concello. Nós loitamos os 20 veciños, loitamos solos, axudados por unhas organizacións de abogados, por peritos, a xente que nos quixo axudar, loitamos, presentamos unha demanda que ganamos, pero realmente os concellos, o sea, que en Portugal sería a Ponte da Barca, a Ponte da Lima e Viana do Castelo, deberíanse pôr as pilas e cuanto máis antes posible tratar de denunciar e mover o asunto, porque isto para nós é un prejuicio grandísimo de salud, porque tú vives aquí nas Conchas e tú non podes respirar, tú non podes bañarte, tú non podes abrir as túas ventanas, pero en Portugal, seguimos dicindo, o problema quizás ainda máis grave que o noso, dado que eles aí bebedes a agua. Entonces, eles xa que hai unha sentencia firme, porque ganamos no Tribunal Superior de Galicia, pero no Supremo tamén, entón xa que hai unha sentencia firme, pois ao mellor Portugal debíase acoller a esa nosa victoria e eles denunciar en Bruselas ou onde faga falta. E só máis unha pregunta. Explicar que isto afeta, como disseram há bocado, as praias de rio, as praias fluviais, as termas mar. Portanto, quem quiser vir para aqui, espanhóis, galeses em particular, portugueses, não só, também sofrem e até, não sei se recomendar que as pessoas, como está ali, não tomem banho. Quais são os cuidados a ter? Non é só cuestión de non tomar baño, é que esta agua non vale nin para estar cerca dela. A agua, ela continuamente está soltando un... Como? Está soltando un microaerosol que tú podes ir camiñando por a beira sin estar pegado ao embalse. Tú podes estar aí arriba na miña casa que está a 50 metros e tú tamén non podes respirar. Entón, non é só que non te poidas bañar, é que non te debías nin acercar. Todo o perjuicio é grandísimo para toda a xente que vivimos ao lado, pero tamén é para toda a xente que ven algunha vez de paseo, pescar, bañarse ou cualquier outra cousa, porque
Uxe non debería, nadie que tuvera 2 dedos de frente, debía acercarse ao embalse. Casi ni miralo de longe. Uma última pergunta da minha parte, que é o seguinte: o que é que acham de terem já, nós dizemos em Portugal, trânsito em julgado, a sentença firme, não é? Sim. Haver uma sentença homologada, definitiva, firme, Sim. e com essas decisões todas unânimes a reconhecer a situação, de todos os anos haver este problema. Apesar de haver essa sentença firme, continuarem a ter a desobedecer e a poluir. O que é que vão fazer para tentar agora impedir que isso, tendo a razão judicialmente definitiva do vosso lado, o que é que acham que podem e devem fazer para esta situação acabar? Bueno, digamos que levamos moitos anos de loita, sí que é verdad, pero a denuncia e a sentencia en firme foi hai un ano, co cual parecenos moito tempo, pero realmente non o é. Entón, sí que é moito tempo que un ano a Xunta e a Confederación puderon tomar medidas e porse maus a obra, sí que puderon facelo, pero está claro que non o fixeron, nin se lleve moito ánimo de facelo, co cual, os nosos abogados, bueno, nós temos uns abogados que non só nos levaron unha denuncia, estes abogados van nos acompañar hasta o fin de todo que é a solución do problema. Entonces, agora neste mes que ven, casi seguro, van pedir a ejecución de sentencia, co cual é un método de facer presión para que isto se leve a cabo, que é o noso fin, que isto se leve a cabo, claro. Parece moi longo porque ás veces a xente desanimase e dice "Joe, que xa pasou un ano da sentencia e non fixeron nada". Realmente, mirando con perspectiva, un ano non é moito. Un ano non é moito.